a este espazo do multiusos de Sar. Para a xente que non sodes de Compostela, aquí a nosa dereita está a Caldeira do Obradoiro, o lugar onde hai toda a enerxía, toda a potencialidade, toda a capacidade, todas as ganas, toda a ilusión, todo o amor, toda a paixón, exactamente o mesmo, esa afección do Obradoiro, esta afección do Bloque Nacionalista Galego, referente deste país, compromiso no día a día. Cada día somos máis, cada vez son máis as persoas que se achegan ao Bloque Nacionalista Galego. Levamos desde o mes de maio alrededor de 500 altas, 500 persoas que pasan a querer afiliarse, a querer formar parte activa de todas esas causas xustas que defendemos para activarse no nacionalismo, no feminismo, na defensa da terra, na defensa da lingua, da cultura, dos nosos dereitos laborais, sociais. A verdade é que unha rede que se estende, que cada vez se expande absolutamente máis e que imos facer que o próximo 10 de novembro dea un salto importante. Para iso, aquí están esas 500 persoas, moitas delas que non son militantes do BNG, mais que queren achegarse a nós, que queren estar connosco porque entenden e aman este país e saben que ten que ter voz propia. Persoas como Kiko da Silva, como Ana Seoane, persoas como Bruno López. Sería magnífico, o caso é que habería alguén que nos berraría porque ocuparíamos todo o tempo do mundo, simplemente dicir e nomearvos unha por unha a todas as persoas que estades aquí, que sodes as que facedes que no día a día esta organización vaya adiante. É un placer poder saudarvos, saudar unha por unha a todas as persoas que estades aquí e que facedes o día a día, que levades tantísimo tempo connosco, desde o grande Fernando Varela que nos acompaña connosco para sentir un aplauso. Militantes de base e xente que sabe que o importante é estar no día a día, os 365 días do ano, facendo o traballo a prol deste país. Obrigadísima en nome do Bloque Nacionalista Galego de Santiago de Compostela e do Bloque Nacionalista Galego Nacional por estardes aquí hoxe, por nos acompañardes neste día. Persoas que nos levan acompañando tamén desde hai moitísimos meses, despois dunha longa traxectoria ás súas costas, como Suso de Toro.